Unha única rampla permitirá acceder a dúas instalacións municipais de Barbadás, o campo de fútbol dos Carrís e o polideportivo municipal. Esta infraestrutura que está a construir o Concello ten como principal obxectivo mellorar a mobilidade e a accesibilidade e as obras contan cun orzamento de 48.387 euros. Trátase de habilitar un único acceso ao campo de fútbol e ao polideportivo. Haberá unha cubrición en parte desa rampa e portas de acceso para cada instalación. Tal e como se establece no proxecto, os traballos permitirán unificar o acceso peonil mediante a mellora de cortaventos de acceso complexo e a creación dunha rampa accesible exterior sobre o talude existente. A rampa construirase en 3 tramos de 8% de pendente, sen superar os 6 metros de lonxitude para garantir a accesibilidade da mesma. Ademais, no proxecto inclúese a climatización da zona de vestiarios aproveitando a caldeira existente para a auga das duchas e arranxaránse os problemas de humidades do inmoble.